dados por olvido fai que poida quedar alguna persoa por comunidade. Quero por eso pedir disculpas, pois en ningún caso queremos que ninguén se sinta molesta ou molesta. En nome da comunidade educativa do Rei Gregorio Sanz, agradecerles, en primeiro lugar, a familia Sanz a súa colaboración sempre incondicional e ao resto de persoas que participaron e participan na organización dos actos de 10º ano do pasamento de Don Gregorio, sin esquecer as que fixeron posible que en 1994 ao noso colexio se lle puxese o nome que actualmente ten. Cando cheguei ao colexio, precisamente fai 10 anos, teño que recoñecer a miña ignorancia sobre Don Gregorio, pois non tive a sorte de coñecelo en vida. Con todo, ensinounos moitas cousas, e na medida que sei máis aumenta a miña admiración tanto pola persoa como pola obra. O tempo pasa como a autenca e agardamos na estación e non para. Non nos permitamos esquecer as boas persoas nin o seu legado. Este acto de hoxe é un pequeno grande arena da lembranza dunha voz e a palabra ao meu compañero Che. Moitas gracias. Don Gregorio Sanz chegou a Ribadeo en 1922, cando Enrique Suárez Couto solicitou ao Museo Pedagóxico de Madrid un mestre para a escola de primaria coa que ia iniciarse a actividade da granxa agrícola Pedro Murias de Vilaframil, que se fundaba nese momento. Enrique Suárez Couto era o director deste centro, que, como se sabe, fora instituído na súa herdanza por Pedro Murias, un devesano multimillonario cuyo percorrido vital, para que teña interese en coñecelo, está moi ben recollido no libro de Ana Cabana. Enrique Suárez Couto morreu prematuramente, despois de 2 anos na dirección da granxa, pero atopou en Sanz un perfecto colaborador que soupo incorporar as súas ideas de renovación agrícola e agropecuaria. Desde a granxa Pedro Murias levouse desde o primeiro momento unha continuada propaganda para a especialización dos labregos na produción de carne e leite, emprego de maquinaria, uso de adubos químicos, mellora de razas gandeiras, entre outras novidades que pretendían rachar co vello sistema productivo do autoconsumo e pouco máis. Sanz soupo continuar a morte de Enrique Suárez con estas ideas. En realidade, Don Gregorio non podía ser insensible aos problemas do campo, pois el mesmo era de orixe labrega. Nacera en Aillón, no extremo oriental da provincia de Segovia, nunha modesta familia de campesiños, o 4 de xaneiro de 1900. Case o comezo do século XX, se é que o século empeza o 1 de xaneiro de 1900, non o 1 de xaneiro de 1991, digo de 1901. Segundo el mesmo contaba, ten contado a min, debía ao seu pai o estímulo para estudiar. O seu pai, o propio pai dele, xa aproveitara o servicio militar para aprender a ler e escribir. Podemos situalo entonces nese esforzo aproximadamente en 1890. O pai de Don Gregorio, que era o fillo maior, pois puido estar na mili, nos 3 anos de mili que se facían naquela época, hacia 1890, e aproveitou a mili para ler e escribir. E gracias a eso, a volta da mili, puido facerse carteiro rural, encargado da cartería do pueblo. Ocupación a tempo parcial, pouco remunerada, pero que oponía un chisco por riba dos seus conveciños, ao menos na capacidade de comprender a importancia do estudio para a promoción social. Por impulso paterno, Don Gregorio estudiou, e porque lle reinaba, porque lle gustaba. Como me contou uns días o seu fillo Pepe, a él non lle iba o asunto do campo, porque, según me transmitiu, sendo xa chavalete, un ano botaron as contas na casa, el e o pai botaron as contas e salían, despois de pagar todo, moi poucos beneficios. Se propuxo o pai non ser labrego e salir tranquilo. Pero por impulso do pai, que o axudou e que o comprendeu, estudiou, cousa que sempre lle agradeceu, que repetía con frecuencia, que debía a seu pai esa iniciativa. Mais adiante, un irmán de Don Gregorio, máis novo que a él, tamén se fixo mestre, e neso interviu
estando en Ribadeo. Os estudios de don Gregorio foron por libre. Por entón non era raro ese sistema e moitos estudiantes ian aprobando asignaturas pouco a pouco na escola normal. Cando chegou o tempo do servicio militar, fixo en Madrid, como o seu pai, ao igual que o seu pai, tampouco perdeu o tempo. Nos 3 ou 4 anos de mili que pasou, aparte de que ascendeu, tiña interese, gustaba que o rollo militar, chegou a sarxento ou a alférez, pero ali en algún momento ele e algún compañeiro quixeron organizar clases de alfabetización cos reclutas, que eran a maioría analfabetos, e algún dos xefes, o coronel, o cora, despectivamente dixolles que non necesitaban para nada aprender a ler e escribir. Eso distanciou a don Gregorio da súa carreira militar. Bueno, pero aproveitou o tempo tamén nas horas libres para seguir formándose. E ali en Madrid contactou cunha institución de gran prestixio, o que xa citamos o Museo Pedagóxico, que era unha institución dependente de Institución Libre de Enseñanza e que estaba ao servicio dos mestres e da pedagogía e das ideas pedagógicas. Ali Sanz atopou a nova corriente pedagóxica conocida como Escuela Nueva, que por aquel tempo estaba en pleno desenvolvemento. Estamos falando, pues, aproximadamente, do ano 18, 19, consistía esta nova corrente nunha nova visión que significaba un cambio total na concepción anterior do ensino, o que se coñeceu despois como o xiro copernicano na enseñanza, lembrando ao astrónomo polaco que a comezos do século XVI mostrou que a Terra non era o centro do universo, rachando os vellos prexuizos ideolóxicos da Igrexa que esperaban proteger. O movimento coñecido como Escola Nova deixou de considerar primordial no proceso educativo aos contidos ao saber con mayúsculas, representados pola figura do profesor, a quen debía someterse o alumnado, para pasar a poñer o acento no alumnado, na persoa, ao que hai que adaptar os coñecementos e os métodos. En realidade, non foi ninguna corrente unitaria, senón máis ben un conxunto de proxectos pedagóxicos que respondían á necesidade de transformar a escola tradicional e se foron encadeando uns en outros desde o norteamericano John Dewey ou o ruso Tolstoy. Este cambio revolucionario na concepción educativa enfrentouse en España a unha realidade anquilosada polo que as novidades foron introducíndose moi pouco a pouco. Neste contexto, foi xustamente Gregorio Sanz o principal valedor en Ribadeo da nova corrente que consistía, entre outras cousas, desde un punto de vista práctico, escolar, entre outras cousas podía ser un trato respetuoso ao alumnado que levaba implícito o esforzo de facerse respetar polos alumnos e alumnas por medio do propio prestixio persoal, a planificación do ensino como un exercicio no que o alumno estudia o que comprende, a idea de que só se aprende aquilo que resulta de interés para o alumno, e o recurso a unha pedagogía activa baseada en lecturas, prácticas, experimentos, observacións, excursións, etc. Metodoloxía que hoxe está parcialmente incorporada no ensino, polo que pode parecer pouca cousa. Pero naquel tempo, como vostedes comprenderán, rachaba co tradicional sistema sustentado na sumisión do alumnado, primacía do profesor, grandes verdades e memorización dos contidos. Aparte de que a escola primaria en concreto estaba reducida a ler, escribir e as 4 reglas e contar e moitas oracións. Os principais ideólogos e divulgadores da Escola Nova foron ademais do citado Dewey, a italiana María Montessori, o belga Ovidio de Crolí. Bueno, don Gregorio a estos autores coñecíaos, tiñaos estudiados,